non o ataque só. Douche barritas, ou douche de beber, douche agua. Se fai falta vou ao recanteiro do lugar, pero non ataque no hormigón, tío, que me dan as pernas. Vai a cruz que teño con este tipo, macho. E que ven ao Ézaro a disputar. Pero, e díxete que non. Onde vas, tía, alma cándida, sin pedales automáticos. Pobre diablo. Pero quen lle mandaría a él meterse neste fregado? Que ben que estaba na casiña retirado, coño, que agora comprou uns camións, anda por aí organizando carreiras, pero nada, no, hasta que as leva nas cachas non para. Ven a min, a falarme das propiedades nutricionales e terapéuticas do chourizo do país. Vai saber el máis que é papá? Por favor, home. A barrita energética de toda a vida é o chourizo, pero no, él todo lo sabe, todo lo entiende. Se non me digas nada non vai a ser. Vai a ser que quede segundo outra vez. Non hai que non ature, é un flipao. Non é mal rapaz, pero é que non lle dá a cabeza pa máis. Nin a cabeza nin as pernas. Que venir. E descubriré o sin dejar da bici. E vou ir ali, xa verás. Este máis corriente na bici que Ferroatlántica e Rede Eléctrica xuntos. Díxete que non.